deixar pasar a oportunidade de intervir na última ocasión que ten este pleno de aprobar o plan de obras e servicios, que eu creo que é unha das grandes boas noticias que lle podemos dar aos concellos desta provincia. Non vamos a aprobar un POS, o POS Plus 2019, que finalmente ten un orzamento de 92.300.000 prácticamente euros, e que vai significar que en 93 concellos da provincia de Coruña se van a facer 328 obras, licitacións de obras, nada máis e nada menos, por un importe de casi 71 millóns de euros, que 80 concellos van poder facer fronte aos seus servicios ordinarios a través das partidas implementadas para gasto corrente por un valor de 19 millóns de euros, que vai a reducir a débeda das corporacións locais desta provincia en 17 concellos por un valor de 1.200.000 euros, e que se llevan a pagar aos proveedores que traballan habitualmente coas administracións públicas locais da provincia de Coruña en 19 concellos por máis de 1 millón de euros. Eu creo que é unha boa noticia, creo que todos os deputados e as deputadas que compoñen esta corporación, nos temos que sentir orgullosos de que a día de hoxe podamos aprobar esta chega para as corporacións locais, e tamén lle quería dar os parabéns aos servicios de plans e ao resto de funcionarios e funcionarias da Deputación da Coruña